Despois de verse aprazado por motivos das restricións, Cambados poderá gozar ao fin da celebración da primeira edición do Albariño no Camiño. A vila estrea un festival que mestura viño, cultura e o Camiño de Santiago. O obxectivo non é outro que potenciar a cultura do viño e a relación deste co Camiño de Santiago e coas nosas tradicións. Do 3 ao 5 de setembro, o Albariño no Camiño incluirá numerosos eventos como mesas coloquio, andainas, actividades para nenos e concertos. As actuacións musicais terán lugar no Pazo Torrado con protagonismo de artistas femeninas e galegas. Prioridade tanto a música galega como da propia comarca de Cambados, e vedes que prácticamente todos os artistas, excepto un, son galegos, non? Hai tamén unha especial promoción, ou, bueno, decidimos otorgarlle tamén un papel relevante á muller, e vedes que casi todas as artistas son mulleres. A importancia do Albariño no Camiño quedará presente coas catas de viño. Serán un total de 5 catas, nas cales pode haber 3 adegas presentes, digamos, en cada cata. Con tal, podemos ter ata un máximo de 15 adegas en total durante os días de evento. Por eso se abriu agora un prazo para que as adegas que quieran inscribirse. Dende o Consello Regulador destacan a maridaxe entre cultura, viño e Camiño de Santiago. Lo que queremos hacer es animar la participación de las bodegas. Creemos que es interesante pues que se asocie también el vino con aspectos culturales, como puede ser pues esta actividad. Y también para nosotros pues animar al público en general pues a asista, porque creemos que siempre podemos aprender ideas nuevas, conceptos, y que bueno, pues que desear que sea un éxito, por supuesto, ¿no? As entradas aos eventos serán limitadas para cumprir coas normas de seguridade. Nos casos dos concertos, a ocupación máxima é de 500 persoas e as entradas poden conseguirse solicitándose na Biblioteca Municipal, xa sexa de forma presencial, por teléfono ou a través do correo electrónico.